16 mozos e mozas menores de 30 anos vanse formar a partir de setembro no segundo obradoiro de emprego de cociña e restauración en Boiro. Trátase dun obradoiro de garantía juvenil grazas ao cal os mozos e mozas logran un certificado de profesionalidade con validez en todo o Estado. Boiro acolle este curso segundo obradoiro de emprego en hostelería posto en marcha polo Concello co apoio da Xunta de Galicia. O alcalde de Boiro, Juan José Díaz Tedeu, conta dos detalles da iniciativa para a cal a Xunta de Galicia aporta 154.000 euros e o Concello preto de 20.000. O obradoiro vaise desenvolver nas instalacións de hostelería que o Concello ten no polígono de Espiñeira. Estamos potenciando o obradoiro para xóvenes, de formación e sobre todo para aquelas persoas que tiveron dificultades nos seus estudios na ESO e outro tipo de dificultades académicas para a súa inserción laboral, e tendo en conta que a hostelería é un dos puntos débiles no tema do turismo en Galicia da nosa comarca. Ainda que hai sitios que funcionan ben, temos que dá moito que mellorar. Facemos fincapé na utilización nese famoso edificio que quedou sen rematar, que é o que lle chaman o viveiro de empresas, as aulas de formación e a escola de hostelería que hai en ese edificio, que xa sabedes que hemos preparado, aparte dos obradores de xardinería, os dos obradores de hostelería, hemos tido distintos cursos e hemos adaptado unha zona para a atención sociosanitaria, tanto doméstica como sanitaria ali, non? E hemos dotado do viveiro de empresas que estaba sen facer. Un total de 16 alumnos e alumnas formaránse en operación básica de cociña ao tempo que disporán de máis opcións para acceder a un posto laboral. Os obradoiros de emprego a través dos que os participantes reciben un certificado de profesionalidade teñen validez en todo o Estado. Por outra banda, coa posta en marcha do obradoiro ofrécese un servizo aos cidadáns. Durante a súa formación van elaborar menús para familias en situación de necesidade, almorzos saudables para alumnado dos colexios e organizarán eventos gastronómicos e xornadas de show cooking. Vamos a dividir en varias actividades. Vai haber unha actividade para cociña, bar e todo isto, todo o que é o tema gastronómico para eventos gastronómicos do Concello, o sea, eventos que realiza o Concello, postapeos e outro tipo de actos gastronómicos que se faga, non? Vai haber xornadas de show cooking, de demostracións de como se fan as prácticas de algúns platos en show ao público, operacións básicas de restaurante, bar, o sea, comidas de degustación. Vamos a facer tamén un obradoiro de emprego de hostelería, pois o que é unha gastronomía nos colexios, o sea, a gastronomía saudable, fomentar os hábitos saudables, como fomos o ano pasado, pois a colexios de CEIPs, colexios de rapaces pequenos, empezando por as edades máis tempranas, non? Polo levar comida a distintas familias dependientes según nos digan servicios sociales. O obradoiro dará comezo o 28 de setembro. Estáse realizando estes días a selección do alumnado e tamén dos 4 membros de persoal, director do obradoiro, cociñeiros e persoal administrativo.